O crime de Agolada é a mostra dun tempo terrible no que a xente desesperada era capaz de matar antes de morrer. Un neno está gravemente enfermo e a súa familia, desesperada, deposita a súa esperanza nunha nova sangre. O que lle chamamos os bebedores de sangre, persoas de carne e oso que se dedican a matar xente, sobre todo a nenos, para quitarlles o sangue porque supostamente ten poderes curativos. Matárono para beberlle o sangue. ¿Por qué? Entiendo que sea posible que una persona mejore con tomar la sangre de otra persona, pero no curaría en ningún caso la tuberculosis. Lle clava un coitelo no pescozo e lle chupa o sangue directamente. A imaxe mesma do vampiro. Nas historias do home do saco, nas historias dos vampiros, nas historias dos sacauntos, todo isto ten un pozo de realidade, o que pasa é que se foi transformando pouco a pouco en lenda. O vampirismo é un fenómeno que sucede non só en Galicia ni en Asturias, sino que sucede en toda España. Digamos que ten un componente universal, diríase que en todo o mundo, non? Aquí resaltouse dun xeito especial en algúns casos debido ás moitas lendas que houve en Galicia ao longo dos séculos. A propia figura do vampiro foi construíndose ao longo da historia. Podemos decir que as primeiras persoas das que se decía que chupaban o sangue para vivir foron as bruxas, as meigas. Aquí en Galicia temos o mito da meiga chuchona, non? Que non era outra cosa que unha meiga que se dedicaba a matar nenos a base de exprimirlles todo o sangue. O sangue estaba moi totemizado, moi identificado con saúde, xuventude, aguantar a enfermedade, ter un mellor envellecemento. Daquela, en Serbia, houve unha especie de epidemia de vampirismo. Nuns pueblos concretos se decía que os mortos se levantaban e que iban polas noites a amargar a vida dos veciños. Non lles chupaban o sangue, pero sí que pouco a pouco que lles iban quitando as enerxías. E logo, cando os veciños durante o día iban a mirar as tumbas destes supostos mortos, veían que os corpos estaban perfectamente incorruptos, o sangue fluía, os órganos estaban perfectos como se estivesen vivos, non? Este caso se investigou, o goberno mandou a xente a investigar, uns ciruxanos, uns médicos militares, e concluíron que eso parecía vampirismo. Entón, todas as universidades de Europa empezaron a debatir sobre si sería posible que a xente morta volvese á vida e se dedicase, pois iso, a amargar a vida e a causar mortes e accidentes terribles entre os veciños. Esta controversia, este debate nas universidades de toda Europa o trae a España o padre Feijóo. Benito Jerónimo Feijóo era un ilustrado galego, do primeiro tercio do século XVIII, e o pioneiro da ilustración en Galicia, en España. De feito, era considerado un sabio na súa época. Todo o mundo, igual que hoxe en día acudimos a Wikipedia para calquera dúbida de calquera tema variado, botánico, antropolóxico, histórico, acudían a él, como despois o que collo relevo será o Padre Sarmiento tamén en Galicia, outra Wikipedia andante. Padre Feijóo era un home moi escéptico e con unha socarronería moi particular e, bueno, el fala, explica todo o que está pasando en Europa, ¿no? E toda esta figura dos non mortos, que daquela xa se lles chama non mortos, e conclúe que, bueno, que isto, pois, a verdade é que a maior parte deles serán veciños que queren fastidiar a outros veciños, e fala dunha cousa moi curiosa, porque ao final fala dun fenómeno que hoxe en día os neurólogos e os científicos cognitivos lle chaman os marcos mentais, non? A teoría dos marcos mentais, que cando un no seu marco mental está moldeado para creer determinada cousa, ese sesgo lle fai ver esa cousa en todas partes. E de que fala o padre Feixóo? Pois de que cando un cree en vampiros, todos os ruidos que escoita pola noite, o vento, un rato, por aí, o que sexa, todo o va a relacionar cos vampiros. Por lo tanto, esa fiebre non era de verdade unha epidemia, senón unha fiebre de miedo, de rumor, de bulos e de terror. O curioso é que el desbota o feito de que sexa en Galicia, o vampirismo, o sitúa na Europa Oriental, e si é certo, nós non temos vampiro con ese nome. A finais do século XIX, principios do XX, nesa época entre séculos, o que lle chamamos os bebedores de sangre, persoas de carne e oso que se dedican a matar xente, sobre todo a nenos, para quitarlles o sangue, porque supostamente ten poderes curativos.
empezan a aparecer rapaces, adolescentes, nenos desangrados, e non se sabe moi ben por qué, porque ás veces son casos que nunca se chegan a resolver. O primeiro que se pensa é que lle sacaron o sangue para facer algo con ela, non? Non pode ser que os rajasen e os matasen por calquera outra cosa, senón que sempre se pensa que esa sangue se utilizaba para algo, se vendía para facer algún remedio máxico, para curar algunha enfermidade. E por eso coincide no tempo 1911, 1913 o vampiro de Gádor, hai vampiro de Avilés por eses anos, e Curentón é como unha época de epidemia, que é o que recolle Méndez Ferrín nun conto do Crepúsculo as formigas. Por esas épocas se pensaba que era certo que Alfonso XII, o monarca, curaba os seus trastornos bebendo a sangre de nenos aos que asesinaban para él. Bueno, este tipo de creencias mesmo estaban afincadas respecto a conductas que facían as propias élites sociais, o cual é unha fonte de legitimación adicional, claro. Entón era algo que, inda que eran conscientes de que era un crimen, pois nesa época houve varios casos que se iron na prensa, igual un fenómeno espello tamén, é dicir, hoxe en día vemos cando un certo tipo de delito parece como que replican o delito. O caso de Avilés e o caso de Gádor son moi coñecidos porque nestes dos casos son os poucos que realmente se conseguiu demostrar que o móvil foi vampírico. No caso de Gádor incluso temos as palabras do home que bebeu o sangue do neno dicindo que ele en realidad non era malo, que pasou por un momento de debilidade como pasa calquera persoa, non? Entón, bueno, como excusándose dunha forma que resulta moi siniestra. Si un certo tipo de comportamento está espallado nunha zona xeográfica, nunha época determinada, xa de por sí se produce unha tendencia á naturalización, á legitimación dese comportamento. Se está tan extendido, probablemente non sexa tan nefasto. En Gádor temos o enfermo, que se chamaban o Moruno, temos a Francisco Leona, que era unha especie de curandeiro, maleante, que nun momento dado consigue convencer ao Moruno de que ten tuberculose, que se pode salvar, pero que para eso hai que matar a un neno de forma ritual. Francisco Leona colle a dous amigos e vai con el a buscar a este neno que ten, me parece que 2 anos, o collen no campo, o levan a unha casa e ali pois lle fan un corte no pescozo. E o Moruno, con unha taza, recolle o sangue directamente do pescozo do neno e a bebe. Unha das frases que se decía que dixo o asesino de Gádor cando colleu o neno é antes soy yo que Dios. E esa era a idea, antes eu que calquera outra cousa, porque a miña vida vale máis. En 1917 houbera en Avilés, na Raia de Galicia, houbera o crime famoso do vampiro de Avilés. O vampiro de Avilés era Ramón Cuervo. O crime de Avilés é un crime tamén parecido ao de Gádor, pero neste caso temos que o asesino é a propia persona que estaba enferma. Ramón Cuervo era un emigrante, nacido en 1891 na parroquia de Llanera, en Asturias, no concello de Avilés, e se vai a Cuba coa ilusión de moitos mozos da súa época, de facer fortuna, de gañar cartos e de vir aquí. Pero chega a España enfermo. Despois de uns anos intentando curarse de tuberculose por outros medios, e solo empeorando, vendo que tiña a morte a 2 pasos, pois decide probar con ese remedio que escoitara en Cuba. Beber sangue dun neno pequeno no momento quente, no momento en que ya está quitando. E bueno, colle un neno destes que están solos pola rúa, como había tantos, o leva a un monte en Avilés, e en un descuido, pois tamén lle clava un coitelo no pescozo e lle chupa a sangue directamente, a imaxe mesma do vampiro. Pero a mí hai un caso que é moito menos coñecido, que me chama moito a atención, que é o caso de Ramónita Crestelo en Galicia, en Sobrado do Obispo, en Ourense. Tamén unha nena de 4 anos que de pronto desaparece no ano 1914. O primeiro que se pensa no pueblo é porque un ricachón, a palabra que sai na prensa é ricachón, acolleu para quitarlle o sangue, un ricachón enfermo.
Entón, bueno, a buscan e ao cabo duns días a rapaza aparece morta e lle falta unha perna e lle falta un brazo. A parte está completamente desangrada, entón parece que realmente o móvil de sacarlle o sangue estaba aí. Na imaginación popular, a explicación que se lle deu foi que lle cortaron a man e a perna para demostrarlle ao ricachón que iba a beber o sangue que de verdade era sangre de nena e non era sangue de un animal ou calquera cousa desta. En Málaga, en 1911, un torero famoso que tiña tuberculose extrema, entón, dúas persoas collen un neno, o matan e lle quitan o sangue con esa idea. Pero, bueno, nada, ineficaz de todo, o sea que morreu o toreiro, eles son procesados. Nunca se salvaba, iso xa hai que poñelo en franca idea, é unha idea moi clara, que non sempre falecía o que estaba enfermo de tisis. Entón, a desesperación leva a eso, acudir a todo tipo de fontes. En principio, eran os aforcados, na época que se suprime a pena capital pública, ou os matadoiros. E despois, claro, xa casos máis extremos, o vampiro de Gádor, de Almería, o vampiro de Málaga, o de Avilés, o caso de Agolada. A tuberculosis en 1925 non se curaba. A xente morría. E máis, vou dicir unha cousa que sábese ben. Non había familia que non tivera mortes por tuberculosis. Non había. Bueno, a tuberculose é unha enfermedade que ainda existe, que ainda, pois, de vez en cando vemos que hai brotes, non? E lo que pasa é que, bueno, hoxe ten cura, daquela, pois, era un drama, non? A tuberculose era unha enfermedade letal. Daquela non había ningún remedio. Notábase que no que máis afectaba era entre 17 e 35 anos. Bueno, la tuberculosis no es una enfermedad que está desaparecida. En 1925 y durante la Guerra Civil Española, España era uno de los países que tenían una distribución de la tuberculosis muy alta. Polos datos que teño constatados, entre un 10 e un 20% dos decesos que se produciron no primeiro tercio do século XX eran debidos á tuberculose, ou seja, que aproximadamente cada ano morrían en Galicia entre 4 e 5.000 persoas de tuberculose. Unha nai e un pai estaban condenados a pasar os dolores espantosos de ver morrer aos seus fillos por tuberculosis, a peste blanca. Estamos nun momento en que a viruela, bueno, xa a vacuna existe dende un século antes, estaba generalizada entre a poboación, o cólera xa se empezaba, xa existía a vacuna, se empezaba a coñecer e a distribuir entre a xente, e a gran enfermidade que estaba todavía sen abordar era a tisis, e era que mataba a xente máis pobre, pero atacaba tamén os ricos. Todo aquilo que fora peste blanca era tremendo, porque que faz cando se che morren os fillos? É unha desesperación. Estaban estigmatizados como podían estar os leprosos na Idade Media ou nos tempos de Xesucristo, non? Casi ninguén quería estar ao lado deles porque había a crenza de que se contaxiaba polo alento. Se falaba incluso de que xente da nobleza, cando collía tuberculose, para que non se soubese o que usaba, empezaban a usar pañuelos de color oscuro, porque o primeiro síntoma era que tusías moito, non? E ao tusir, pois botabas esputos de sangre, non? Entón, claro, para que non se notase, pois tosían nun pañuelo de color granate, de color negro, e así non se veía tanto, era para disimular. Os síntomas de tuberculosis son eses. Tos moi intensa, que vai a máis, logo despois febre, que ás veces pola tarde febrícula, unha febrícula de tarde, logo molestias notoras, as molestias ao respirar, pérdese capacidade respiratoria, fatíganse antes, e despois que aparecen os famosos esputos hemoptoicos. Hemoptoico vende hemosangre, e tois e botar. Entón, e notaban no pano. Estaban e sacan o pano, sangre. Fundamentalmente la tuberculosis afecta al pulmón, ¿no? Entonces a esta gente, a este tipo de personas, el bacilo tuberculoso les afecta y poco a poco va debilitando el organismo, ¿no? Necesita bastantes meses, es una enfermedad que necesita tiempo para desarrollarse, ¿no? Que a tuberculosis vai comendo o pulmón, comendo literalmente.
porque os bichiños, o bacilo de Koch, fai cavernas, chamanse así, cavernas pulmonares, é dicir, comen a sustancia e deixante así, ocos, de maneira que o pulmón non é funcional desas zonas. Tan é así que unha das maneiras de intentar curalos era aplastar o pulmón para que se pecharan os ocos. Que estaba pasando aí? Que os pulmóns se estaban gangrenando, se estaban destruindo por dentro. Pouco a pouco a cara do tuberculoso se iba quedando exangüe, branca, huesuda, os ollos hundidos, os labios lívidos, azuis, eran un pouco como o retrato da morte, se lle veía morto en vida. Eso era terrorífico. Imagínate o que podía sentir unha persoa que vendo como día a día a morte avanzaba no seu rostro. Entón, a desesperación leva a facer cousas como esta. Porque a enfermedade iba te comendo o tempo necesario para deixarte desfeito. Cando había o esputo, xa que estaba sangrando o pulmón, por tanto xa tiña feridas, digamos, e cando xa botabas un chorraco de sangre, eso era terrible. Por eso a desesperación dos pais, que tratando de facer algo por ese neno, chegaban a matar. E ignorancia, en cultura, que o que leva a estes crimes tan atroces. Son crímenes, digamos, crímenes, pero con un pouco de atenuante. Había moito descoñecemento sobre como se transmitía a tuberculose. Se pensaba incluso se podía ser polas augas, polas corrientes, polo vento, por habitacións moi cerradas, pero non se coñecían os métodos de transmisión. Polo tanto, eso é o que causa máis pavor todavía, porque é descontrol, é caos, non sabes de onde ven, pensas que está polo aire. Casi podemos facer un paralelismo co que pasou co coronavirus ao principio, que non se sabía si tocando unhas cousas, bueno, ainda non se sabe, si tocando, si falando, e iso foi o que xerou o terror, este pánico inicial que paraliza, non? E que é o que arroxa as persoas a facer cousas que eran impensables. A falta de control. La tuberculosis está muy relacionada con la pobreza, con las condiciones malas de vida, con los estratos socioeconómicos bajos, ¿no? Y aunque también se da en gente rica, pero la mayoría de los tuberculosos son gente pobre, son gente que vive en muy malas condiciones, ¿no? Y que se alimenta mal también, ¿no? Tiña unha esperanza de vida moi pouco prometedora. De feito, collemos os xornais da época, de principios do século XX, e vemos que de 5 persoas que morrían nun día, 3 morrían de tuberculose. Os únicos que tiñan había quen puidese irse a descansar a un sitio moi aireado, na montaña, sempre se recomendaba. Non había máis curación que, un sitio tranquilo, buena alimentación, aire puro, cousas que non estaban ao alcance da maioría das persoas. Hay muchos sitios que se creaban sanatorios antituberculosos en lugares en los que se oxigenaba ya mucho oxígeno, muy alejados de las ciudades, ¿no? Y la gente iba a los sanatorios antituberculosos a pasar 1 mes, 2 meses, apenas estando tumbado, bebiendo agua, tomando el sol y poco más, ¿no? Como non había outra cousa que facer, inventaron os sanatorios. Por qué? Que funcións cumple o sanatorio? Dúas. Unha, sacas ao enfermo de súa casa, contagio. Aíslas ao enfermo. Xa que non este na casa porque hai máis fillos e tal. Sanatorio. E 2, faxe un tratamento posible, segundo a idea da época, para tratar de curarlo. Logo comenzaron os sanatorios de tuberculosos, como por exemplo de Calde, en Lugo, ou de Cesuras, que nunca chegou a ser aberto, e o que si conseguiron foi que a enfermidade non fora tan contagiosa ao estar os enfermos concentrados nun área determinada, porque a tuberculose era moi letal, non? A tuberculose mataba, como decíamos antes, entre un 10 e un 20% da poboación. Eran una especie de balnearios sin agua, pero que la gente iba allí a tomar el aire puro, ¿no? Y sí que es cierto que el bacilo que mejoraba, ¿no? Que mejoraba un poco, ¿no? Pero también porque mejoraban un poco las condiciones de vida de la gente. La gente, si le daban una comida un poco de mínimo de calidad y no vivía hacinado en una habitación con otras 10 personas en condiciones de humedad y sin salubridad,
pues lógicamente mejoraba muchísimo. E aínda así, por moito aire puro e boa comida, moita xente morría. Non había ningún remedio. Había pseudo-remedios e había experimentos médicos que moitas veces pois, causaban máis dano do que a propia enfermidade. Polo tanto, a esperanza de salvarse pois, era esa. Utilizouse moito a balneoterapia, que era un dos remedios máis habituais contra a tuberculose, pero non eran todo eficaces que se puidesen agardar. A parte que estaban ao alcance duns poucos, non de moi pouca xente. Pensade que nese tempo ainda non existe a seguridade social. Os pobres estaban desfavorecidos. Tiñan os hospitales de beneficencia. Na Golada non había un hospital próximo e era moi común en todo Galicia, non? Ademais, os hospitais que había por Galicia solían ser moitas veces estaban en mans municipais ou incluso en mans privadas. Agora é un ambulatorio en Cruces e outro en Golada, pero eso é agora. Allí había solamente un médico en Golada e outro médico en Villa de Cruces. Hai nos povos había un médico de pobres que xa bastante ten que atender a cabalo por toda unha comarca, mas é un médico para unha comarca moi ampla, pero bueno, é moi fácil sobre o papel falar dun médico municipal cando o 90% dos concellos nesa época eran rurais e pobres. El médico de Golada non tenía ni caballo, tenía unha bicicleta, e se tú necesitas ir a buscarlo, tenía que ir a buscarlo a caballo y llevarlo de vuelta. E para eso dalle algo cada concello, tal, e logo despois cada capello o que pode, pois dalle en especie. Algo de millo, ovos, calquera cosa tal, pero claro, se son xente moi pobre non poden darlle. Entón, claro, lógicamente é unha xente moito máis desesperada, entonces a desesperación e os consellos igual de sabias ou curandeiros pois son os que lles impulsan a facer esa atrocidade. Nos lugares onde había un sanadorio para tuberculosos, normalmente non había asesinatos vampíricos. Isto nos fala da dimensión do tema, non? O crime de Agolada é a mostra dun tempo terrible no que as enfermidades causaban tantos estragos na poboación que a xente desesperada era capaz de facer o que fose, de matar antes de morrer. Brátega, en 1925, pois perdera a capitalidade de Agolada. Pertence a provincia de Pontevedra, pero está a cabalo entre as provincias de Lugo e Pontevedra, non? Vivíase do agro, era un 99% da xente, eran as pequenas explotacións agrogandeiras. É un sitio moi metido terra adentro, arredado de toda cultura. La feria nueva es donde ocurrió eso, tiene 53 habitantes y 3 mujeres más que hombres, pero tuvo una vida muy grande durante muchos años. Estamos no ano 1925 e temos que un neno desaparece, un neno de 19 meses que se chama Álvaro Sarandeses. Álvaro vivía na súa casa, unha parroquia moi pequena, eran unhas poquinhas casas, e bueno, era unha familia que as poucas familias que non se dedicaban á labranza, o pai era oficial no concello, a nai era mestra, e el vivía aí co seu irmán que se chamaba Ulrico e unha irmá tamén que se chamaba Maruxa. Era o irmán pequeno. Álvaro Sarandeses que está xogando con outros nenos na eira, non andan tan superprotegidos como hoxe en día, estaban ceibas porque están todo o mundo traballando, e de pronto desaparece, os pais preocupados, buscan por un lado, por outro. Aquela os nenos que andaban por fora, andaban nos currais, o neno era fácil de engatusar. Ninguén sabe que pasou. Os pais rapidamente chaman ao alcalde, este pon en marcha a Guardia Civil que empezan a buscar por todas partes o neno. Estamos a día 17 de setembro de 1925. Lo primero que revisaron fue el pozo de la bola. Bajaron 4 o 5 veces allí, a ver si tenía que estar allí porque era el único sitio, y después de ahí ya empezaron a extender la búsqueda. Unha persona do pueblo dá unha pista.
di que a tarde anterior viu como Álvaro Sarandeses, o rapaz, marchaba con un veciño, un rapaz de 15 anos, 16 anos, que se chamaba Eulogio Mejuto. A Guardia Civil vai a casa dos Mejuto, empeza a presionar ao rapaz, que pronto se derrumba e confesa o que fixo. Un rapaz da familia Mesuto sufre un problema de tuberculose, non? Que deciden? Pois van a un curandeiro e o curandeiro recoméndalles unha solución traumática, unha solución fatal, que é a de beber sangue dun neno quente no momento en que esteña soltando. Houve unha reunión familiar na que debateron que podían facer, deixar morrer o seu familiar ou cobrarse unha vida, e decidiron matar a alguén do pueblo, un veciño que ademais vivía casi porta con porta. Están desesperados. A carga emocional de ver a enfermedade do neno e probablemente anticipar a probable morte fai que eles sexan perfectamente capaces de entender como lexítimo que o seu neno non ten por que morrer e de buscar, sexa cal sexa, a fonte da saúde para el. E se en algún momento algunha fonte de información, algunha creencia máis ou menos máxica, algunha tradición vincula o sangue de alguén novo e sano coa saúde do seu fillo, do seu neto, aí nace todo. Estes pais desesperados, vendo que o seu neno está, desfeito, cansado, que non pode con el, que vai a máis, en peor, ocurre-se dicir, vamos a coller un neno, porque o neno de máis menos a mesma idade, ou canto máis novo mellor, parece que o máis noviño está máis sano. É como comer unha boa chuleta de carne fresquiña. Si imos matar para importar saúde, longevidade, etc., necesitamos polo menos que pague a pena e facelo con alguén do cual podamos ter unha razoable certidumbre que vai a satisfacer eses obxectivos, por moi macabros que sexan. O elexido foi o pobre Álvaro Sarandeses, que era un neno que cumplía con todas as condicións. Era pequeno, estaba sano, estaba regordiño, entón se suponía que o seu sangue tiña máis calidade. Parece ser que levaba varios días intentando rondar o neno, intentando que se fose con él, intentando engatusalo, e o neno, o pequeno Álvaro, pois non lle facía caso, ata que un día conseguiu, con uns caramelos que lle deu, pois atraelo cara a súa casa e cumplir co que lle dixera un menciñeiro. Como lle sacan a sangue? Tíronlle un trompazo na cabeza, produxeron unha ferida na cabeza, e deronlle de beber a sangue que saía ao seu fillo. E unha vez que acabaron de alimentarse con él, pois o asfixiaron con unha corda e así foi o fin de Álvaro. E logo fixéronse del enterrando na propia cuadra da súa casa, ali entre o esterco, que foi onde apareceu o cadáver. Aparece nunha corte de gando o cadáver cunha corda a pescozo e un golpe na cabeza. Deteñen os donos desa corte, os Mejuto, e vese xa a xente dice, ui, aquí o neno o mataron, e para sacar os sangres. É dicir, curioso, todo o mundo xa pensa que hai un tísico, onde hai un tísico hai que buscar o culpable. Todavía estaba ali cando foi a Guardia Civil a buscalo. Entón, atoparon o cadáver e foi, bueno, pois o pueblo entero se revolveu, incluso tivo que chegar Guardia Civil dos povos de alrededor porque os iban linchar. Se autoinculpa Eulogio, de 15 anos, supoño que se autoinculpa como é menor de idade, non vai a garrote vil, a mellor están implicados os outros, tal. Logo, despois, incrimina toda a familia. Eran caseros, estaban allí de caseros de alguien. Non me acuerdo ahora, sabía. Yo sabía o que eran, porque esa casa la llamaban del aceiteiro. Manuel Mejuto, o pai de Eulogio, o principal acusado do crime, pois era caseiro, o caseteiro, que é o que como se chamaría en outras partes de España un braceiro.
un xornaleiro agrícola. Entón, digamos que a familia de Mejuto dentro do que era a situación de Brántegas, que era bastante deprimida, isolada e tal, pois ainda é máis grave. A situación tanto cultural como económica moito máis paupérrima. E a situación, polo visto do fillo enfermo, xa era moi desesperada. De feito, cando se produce o proceso, morre. Nun momento o pai o fiscal chega a solicitarlle a pena de morte no decurso do xuicio que se celebra no ano 1926, non? O pai é condenado, en principio a ser a pena capital, logo a 20 anos. O fillo xa non lle puido facer nada porque morreu 3 semanas antes do xuizo. E o pequeno é ingresado nun hostal, nun reformatorio daquela sería, porque era menor de idade e non estaba en idade penal. O que sorprende no xuizo o sangre frío que ten, comentar o caso, o sea, total desapego sentimental á morte do neno, e comentan eso, que lle quitaron o sangre para darlle o enfermo. Neste caso, como en tantos outros, no mundo da psicoloxía criminal complexa, é dicir, todos aqueles crímenes que van máis aló dunha reacción impulsiva, levado pola ira, non? Sempre que hai un mínimo de complexidade, dunha maneira ou outra, a mente do asesino tenta xustificar e legitimar a súa violencia. Nos a todo eso chamámoslle aproximacións ao desenganche moral, a desconexión moral. Habitualmente, os criminais utilizan estrategias de racionalización, de xustificación, que lles permiten confrontar co eventual sentimento de culpabilidade. Al final no se demostró nada ni porque lo había matado. Uno de los comentarios fue que había sido un accidente. Y el chaval se asustó y lo escondió en el estiércol. Pero no, al final no se demostró nada. En principio, por lo que se investigou, os arquivos, o único que sabemos é eso, condena de reformatorio para Eulogio, o pai condena de 20 anos, pero non sabemos se lle reduciu, a evolución deles, non temos de momento máis datos. Resulta que, bueno, a eles tamén se lles perde a pista porque en 1931, coa proclamación da Segunda República, o novo goberno republicano decreta unha especie de indulto xeral que se fai a presos incluso que tiñan delitos moi graves. E é onde se lle perde tamén a pista os Mexuto. Entón, velaí temos un asasinato producido por unha mala interpretación das cousas, pero que leva a facer mal a outra persoa. Alguén ten que ser o primeiro que ten a fantasía delirante de conseguir esa sangue matando a un neno do vecindario. O tema apasionante para os espectadores non é tanto quen tuvo esa idea a primeira vez, senón como foi capaz de conseguir convencer a familia enteira para que todos eles se puxeran de acordo en que era algo razoável para eles asesinar a un neno coa pretensión de extraerlle o sangue e trasvasarlle ao neno da súa familia. Gústame un pouco salvar a familia da víctima, sino porque estaban desesperados. Eles non os considero os responsables. Considero os responsables materiales, pero eles foron inducidos por un terceiro. Atreveríame a decir que un curandeiro induce a matar a un neno na golada. O medo o descoñecido. É dicir, igual que na Idade Media queimaban os físicos, os químicos, pois son bruxos. Pois na Idade Moderna e contemporánea os paisanos teñen medo de todo o que non coñeces, palabras raras da botica, drogas e tal, me van a envenenar, non pode ser boa cousa. Prefiro de toda a vida o curandeiro. Estamos nunha época na que hai avances científicos
pois eso, as primeiras vacunas, bueno, as primeiras vacunas son tamén moi controvertidas, non? Estamos falando de que se inyectaba aos nenos células quitadas de unha vaca. Entón, isto todavía a xente non o comprendía. De feito, había un movimento antivacunas que hai unhas ilustraciones maravillosas que mostran que decían que as vacunas facían que a xente lle saísen cornos de vaca, cara de vaca, non? Que co tempo pasaba, é como un movimento antivacunas actual, unha cousa parecida. Pois houbo xa nese momento. En aquella época no se conocían los antibióticos como ahora, pero se les daba a la gente este tipo de tónicos que se pensaba que podían mejorar la tuberculosis. Como non había remedio, o que che daban eran mandangas, non servían para nada. Entón, claro, todos estes avances científicos como que en parte da poboación non os aceptaba, non os entendía todavía, non? E pesaba moito a medicina tradicional que estaba moi basada en utilizar partes do corpo humano. Pero isto foi histórico, dende a antigua Grecia e Egipto se utilizaban raspaduras de cráneo. Na Idade Media, no Renacemento, se utilizou a carne de momia para curar determinadas enfermidades, o sangue, por suposto, a grasa, etc. Entón, todos estes medicamentos pseudomáxicos tiñan todavía un peso na mentalidade popular e se pensaba de verdade que funcionaban. A experiencia dos campesiños é que hai moitos deses produtos realmente funcionaron. Verrugas, galmorranas, se tes unha pedra, un cálculo, diarreas, son remedios a medicina natural. E se funcionaba aquelo, funcionaba a veces por casualidad, entonces eu sei o querido. E logo moitos a rezarlle aos santos. Las creencias populares son lo que son y en aquella época las noticias corrían de otra manera distinta como corren hoy en día, entonces la gente a veces utilizaba el boca a boca como, en fin, como puede emplearse igual una revista científica. Toda esa mentalidade dos medicamentos máxicos que é verdade que existían. Nas boticas españolas se vendía grasa humana, que non sabemos de onde salía, pero se vendía. Polo tanto, é lógico que a xente pensase que eso sucedía e pensase, bueno, de onde sale isto? Isto levou a que fora unha práctica habitual que nos balnearios de fin de século XIX, etc., moitas persoas para combatir a tuberculose, a tisis, ou mesmamente como en forma de estrategia profiláctica, beberan habitualmente vasos de sangue procedentes de reses, de vacas, de cabalos. Cando ten a enfermidade o fillo, que creo que se chamaba Juan, pois recurren ao curandeiro, como moitas familias, non? Pero resulta que daquela é que a tuberculose era unha enfermedade fatal. A tuberculose, xunto coa cólera e xunto co tifus, pois segaron moitas vidas naquela época. Se fora outra enfermedad, pois hai ervas para todo, para diarrea, estreñimento e tal. No caso do tisis, nesa época era o sangue das vacas, sangue tal, ou o sangue do neno. A tuberculose se curaba con sangue de neno vivo, que se tiña que tomar directamente do corpo do neno vivo. E esas ideas, bueno, pois, nunha persoa moi desesperada, aí se teñe que xuntar que a persoa non teña escrúpulos, este moi desesperada e que enganche esa creencia. É unha creencia que pode levar a comportamentos disfuncionais, pero tampouco é unha creencia que poida ser rexeitada facilmente, dado que sempre tuvo algún aval empírico, tanto na medicina oficial como na medicina dos menciñeiros, dos curandeiros, etc., etc. Os médicos aconsellaban a xente que tiña algunha deficiencia de ferro, por exemplo, ou que estaba moi mal alimentada, que fose aos matadoiros, que ali o sangue era moi barata, e se podían ver as colas diante dos matadoiros polas mañás de xente coa súa botella esperando o sangue recén exprimido da vaca, non? Eso tamén pesa, non? Si os médicos están recetando sangue de vaca, como non vai a funcionar o sangue de neno, non? Está moi relacionado tamén. La realidad es que la sangre es un fluido, es un sistema corporal que
que sí que puede tener propiedades, digamos, antianemizantes, ¿no? Porque realmente cuando a uno le falta la sangre, cuando uno tiene un problema de anemia, como pasa en la tuberculosis y en otro tipo de enfermedades de este tipo que acaban un poco con la salud lentamente, pues lo que producen, entre otras cosas, es una anemia, ¿no? O sangue ten un poder nutritivo, ten ferro e nutre, verdade, non? E para a xente máis pobre que ao mellor non se podía permitir un bistec, carne, etc., pois era a solución barata para curarse de anemias e enfermedades por el estilo. Y de alguna forma puede que una persona en un mal estado anémico, un tuberculoso, un niño tuberculoso, pueda, digamos, mejorar temporalmente con beberse la sangre incluso de un animal, por ejemplo. Cando unha persoa perde sangre, observanse 3 cousas, ou 4. Primeira, ponse pálido, máis canto máis sangre perde. 2, perde calor, máis canto máis sangre perde. 3, perde vitalidade. E 4, finalmente morre. Por tanto, ter sangre é vitalizar. De aí que a xente intentara nas diversas épocas da historia repoñela como fora. E unha das maneiras é bebéndoa. Bueno, eso desde sempre, o sea, históricamente a xente dábase conta que unha vez que perdías a sangre, perdías o fluido vital, entón sempre hubo un interés, xa, en Grecia, en Roma, da hemoterapia, que se chama. É dicir, a preocupación por recoller a sangue dos difuntos. Entón, por exemplo, unha cousa que se ve na triloxía moi atractiva de Santiago Posteguillo sobre Trajano, pero Trajano vese, é real, que na época no anfiteatro, cando había loita de gladiadores, pois había xente que esperaba con cuncas, con vasiños tal, a recollerlle a sangue para curar a epilepsia. Iso pasa agora mesmo en moitas partes de España e do mundo. Son bebedores de sangue e van a buscala onde? A donde hai, aos matadeiros. Ou xa beben ali en vasos, porque canto máis rápido, mellor. Está quente e non se coagula. Pois claro, se a sangue a levamos, pasan horas, coagúlase. Entón, tru, e van encantados da vida. Porque entenden que están repoñendo unha cousa que non lles vai ben a eles. Pero isto hai sitios que van con caldeiros. Estamos falando dunha realidade actual. Está claro que cuando tú bebes sangre en el estómago se deshace el 90% o más del 90% de lo que comes, ¿no? Pero bueno, no sé hasta qué punto los nutrientes que lleva la sangre puedan ser aprovechados. Pienso que el hierro, por ejemplo, de las células sanguíneas se podría aprovechar, ¿no? Y eso, en una persona que tiene una anemia, a nada que le des un poquito de hierro mejoran siempre, ¿no? Una mejora temporal, lógicamente, porque si no atajas la causa de la anemia, como en este caso, que era una tuberculosis, es difícil pensar que va a curarlo, ¿no? Beber sangre é bo cando, en principio non. Eu diría como médico que é mellor usar os sistemas médicos, porque pódese vir esa sangue cousas que non controlas. Ainda que os médicos se empeñasen en decir que non, e na época dos vampiros vemos artigos nos xornais que o titular era "O sangue de neno non cura nada". Artigos escritos por médicos que non paraban de insistir no tema, pois os curandeiros facían moito dinero con estas cousas. Curandeiros, xente sen escrúpulos, xente que non lle importaba engañar a outra, porque o que pasaba con estas cousas é que eran moi caras, non? Quanto podía chegar a pagar un ricachón que iba a morrer porque lle matasen un neno e lle traduxesen o sangue, que non sei, non nos chegaron os prezos, pero imagínate. Entiendo que sea posible que una persona mejore con tomar la sangre de otra persona, pero no curaría en ningún caso la tuberculosis, eso está claro que es así, ¿no? Y que lleguen a matar, bueno, pues tiene que haber más elementos en la personalidad de estos individuos para pensar que con esto pues voy a salvar a mi hijo, ¿no? O sea, hay que ser de una forma concreta para hacer ese tipo de actos, además de tener un hijo enfermo, ¿no? Cando hai un componente emocional tan forte, a función policíaca, a función vigilante do córtex orbitofrontal queda en suspenso.
E entón atopámonos con este sorprendente fenómeno de que ideas bárbaras, terribles, mesmo son entendidas como razoables e finalmente se transforman en actos moitas veces horribles. Como un asesinato por ignorancia de la finalidad, donde un pobre neniño pagou pola idea de que con eso iban a curar a outro pobre neniño que non foi. De maneira que é un asesinato por ignorancia. O que pasa, bueno, con todos estes casos que se xeneran logo os bulos, rumores que paralizaron a poboacións enteiras porque se suponía que había un bebedor de sangue solto polo pueblo, non? Logo resultaba que non era verdad, pero era moi fácil lanzar un rumor así e que de pronto eso explotase, porque os casos eran reais, habían pasado, igual que pois, o caso do home do saco, eu estou convencida de que ven do vampiro de Gádor, que o que fixeron foi coller o neno que andaba solo polo campo, collerono, tronlle un golpe, o meteron nun saco e o levaron para casa onde finalmente lle fixeron esa especie de asesinato ritual. Entón, eso quedou. Este tipo de lendas no rural galego, etc., teñen moitas funcións, teñen a función de alerta, a función de meter medo, a función de conseguir constreñir dentro de límites normativos os comportamentos, pero ao mesmo tempo teñen unha función de orden social superior que é como de exorcizar o medo, exorcizar o mal, acaban tendo unha función socializadora e mesmo de integración cultural para, de alguna forma, que haxa instancias mediadoras entre o ben cotidiano, a normalidade e o mundo do mal de verdad, como se houbera, como as vacunas, pequenas dosis do mal que xeneran autodefensas, anticorpos, etc., para cando haxa que tratar co mal de verdad, ter de alguna forma unhas defensas xa previamente establecidas no noso sistema cognitivo, no noso sistema emocional, como se fora unha vacina. O último caso que coñecemos é no ano 35. Bueno, temos que despois empeza a Guerra Civil, destrúense moitos arquivos, probablemente a censura periodística poido pesar a que houvese algún caso e non se falase del. Es muy frecuente ver en las exhumaciones de esqueletos de aquella época ver restos de la tuberculosis en las costillas de los individuos que morían, a lo mejor de un disparo por arma de fuego durante la Guerra Civil, pero que en las costillas quedaban restos de su tuberculosis. Dende os principios dos anos 30 se empezaron a construir os sanatorios para tuberculosos, entón o enfermo xa tiña unha esperanza, non? Os avances científicos, bueno, pois lle daban un pouco de posibilidades. A tuberculosis comeza a curarse no século XX e concretamente a volta de 1940, porque cando se descobre un antibiótico capaz de matar o bicho que produce a tuberculose. Digo bicho, é o bacilo de Koch. Se foi afincando nas mentes das persoas a idea de que, gracias aos avances científicos e non a remedios máxicos, un se podía curar. Sin embargo, tampoco hay un antibiótico claro que cure la tuberculosis fácil, ¿no? Hay que utilizar varios componentes, varios antibióticos distintos para acabar con el bacilo tuberculoso. No es fácil, ¿no? Hoy en día, incluso acabar con la tuberculosis. Con que pasen un par de xeracións xa nos olvidamos de cousas que nos transformaron e que cambiaron as mentalidades. E penso que é moi interesante pois, facer ese traballo de rescate cando se pode coa historia oral e cando non pois, nas hemerotecas, nos arquivos que están cheos de historias por descubrir. A xuíza decretou prisión para a nai da moza morta. É que eu matei má. Eu loca, totalmente loca. Non foi accidental, foi premeditado e estuvo planificado.
A ciencia é a chave para entrar na mente do asasino. Boas noites, deronlle un forte golpe na cabeza e o corpo apareceu na Corte dos Cochos 4 días despois. O motivo do asasinato, crer que a sangue do pequeno Álvaro podía curar a ese mozo. Unha crenza estendida naquela época. O sangue, o unto, propiedades curativas. De onde viña esa crenza e por qué? Que se contaba naqueles tempos, principios do século pasado? Como chega alguén a cometer un asasinato por unha cuestión deste tipo? De eso falaremos esta noite na mente do asesino con Ángela Torres Iglesias, doutora en Medicina, forma parte ademais do grupo de investigación en saúde mental e psicopatoloxías. Ángela, benvida, boa noite. Moitas gracias. Grazas por estar connosco. Antonio Roma Valdés, fiscal. Hola, Antonio. Hola. Benvido. Gracias por acompañarnos de novo, igual que Fernando Serrulla, médico forense. Benvido, Fernando. Boa noite. De novo, gracias por estar con nos. Boa noite. Natalia Monge, historiadora. Hola, Natalia. Hola, boa noite. Benvida tamén. E a preguntar eu xa, despois de ver o documental, se isto da sangue, daquela, Ángela estaba estendido, ou era unha cuestión de sociedades máis ruralizadas, ou máis pequenas, ou menos favorecidas, ou na sociedade, entón, o da sangue como propiedade curativa estaba ao alcance de calquera? Bueno, a verdade é que en esa época e dende moito tempo atrás había a creenza, claro, baseada en interpretacións máxicas e sobrenaturais que os fluidos procedentes das persoas, a sangue, ou o urín, ou partes do corpo, servían para curar enfermidades. Eu creo que o caso de Agolada é un bo exemplo dun resultado macabro deste tipo de crenzas, pero estas crenzas levaban moito tempo, non eran crenzas puntuais en unha determinada zona, como podía ser Galicia. Veñen do tempo dos exipcios, dos pais da medicina, non? Había esa interpretación de que o sangue podía curar certas enfermedades e de un xeito particular a tuberculose ou tise. Fernando, ademais unha tese que incluso algúns curandeiros ou algúns médicos da época extendían tamén de algún xeito, non? Sí que es conocido que tanto el consumo de sangre como de otros líquidos, como decía la doctora, o incluso el tratamiento del arangaño con hormigas y otro tipo de remedios rurales o artesanos o caseros, que digamos, ¿no? Y de curanderos, efectivamente, también, ¿no? Antonio, en que contexto estamos, claro? Claro, estamos nun contexto xa recente, pero claro, as orixes que din eles, que son os doutores, efectivamente, ten a súa tradición moi fixa. Desde o século XVI ou XVIII hai un comercio tamén de momias precisamente para traelas a Europa, obter unto ou outros elementos para hacer, en fin, potingues, cremas, para parecer máis guapo, máis guapa. Natalia, entendo que o crime de Agolada non é unha excepción, por lo tanto, ni moito menos, non? Bueno, na época de entre séculos, que é unha época dourada dos crímenes de sangue, atopamos con cerca de unha vintena de nenos asesinados presuntamente en toda España por cuestión de sacarlles o sangue para curar enfermidades diversas. Por lo tanto, non é o único caso, non é o único en Galicia tampouco. Efectivamente, ven nunha época na que todavía a medicina era máxica e os mesmos médicos recomendaban, por exemplo, a xente que tiña anemia, ir aos matadoiros a coller sangue de vaca ou sangue de porco e beber esa sangue en vasos, vaporosa e humeante todavía, para curar as súas enfermidades. Claro, que non sei quen defundía, porque estamos a falar dunha época onde, evidentemente, os medios de comunicación aínda faltaba moito para que se desenvolveran como están a día de hoxe, si había xornais, pero se publicaban 4 días despois de que as cousas pasaran. Quen difundía, non? Quen viña difundindo este tipo de crenzas entre a sociedade?
Yo pienso que la tradición oral, ¿no? Quizá la historiadora es la que más puede contarnos sobre este tema, pero la tradición oral en las sociedades cerradas, con pocas comunicaciones, es la única que de padres a hijos van transmitiendo lo que va ocurriendo y lo que van sabiendo, ¿no? Lógicamente, seguro que hay diferencias entre el tratamiento de una enfermedad en Galicia o el que se podía hacer en Andalucía o el que se podía hacer en Cataluña, seguro, ¿no? Sí, ao mesmo tempo, son unhas tradicións que están moi imbricadas coa medicina oficial, incluso, porque atopamos, por exemplo, que no século XVIII, na Real Botica, teñen grasa humana para curar as enfermidades reumáticas dun rei, non? Entón, sí que a medicina oficial, polo menos ata o século, mediados do século XVIII, finais, pois utilizou estes fluidos, trozos do corpo humano para curar presuntamente enfermidades. E tamén as medicinas máxicas, a tríaca magna, medicamentos que eran absolutamente, bueno, non tiñan nada de curativos, facíanse pois incluso con excrementos ou con hasta de animais, non? Eran, pois, ese momento en que a medicina comeza a ser científica, todavía ten moitos resquicios de crenzas máxicas. Entendemos así a desesperación dunha familia e o que acaba pasando, por exemplo, en Agolada, baixo esas crenzas? Claro, é que eu creo que o que acaba de apuntar Natalia é moi relevante, non? A perspectiva histórica, o momento histórico, as creencias culturais marcan a interpretación que as persoas fan da enfermidade e da curación das enfermidades. E claro, hai que ter en conta unha cousa, a tuberculose, que é unha das enfermedades máis antigas que afecta á humanidade. Hai vestixios da tuberculose dende o Neolítico. En diversos papiros egipcios, en momias egipcias, hai vestixios de tuberculosis. E persiste hasta o momento actual, realmente, non? Eso é un tema relevante, pero que ata 1882 non se descubre o seu orixen infeccioso. É dicir, non se descubre que a tuberculose é producido por unha bacteria e que era contagiosa. E hasta anos posteriores non hai unha vacuna e hasta moito tempo despois non hai un tratamento, digamos, baseado no coñecemento científico eficaz. Entonces, en esa época, a xente se buscaba vida, buscaba maneiras... Bueno, también en esa época había una epidemia en España muy importante de tuberculosis. Tuberculosis y las fiebres de Malta, la época desde 1910, 1940, fue una época de alta incidencia, de alta prevalencia de tuberculosis y de fiebres de Malta, ¿no? Eso también hay que tenerlo en cuenta. Sin embargo, yo creo que no solo es suficiente con pensar, oye, hay una tradición oral de tratar la anemia con sangre. Eso tiene que haber un factor más en la familia. Yo no me puedo explicar, porque si no, no tendríamos 20 casos documentados. O sea, tendría que haber 200.000, ¿no? Seguro. Y claro, ¿qué es lo que ocurre? Pues que tiene que haber una familia, como digo yo muchas veces, una conjunción de astros que permite, ¿no?, que en determinado momento ocurra determinado suceso. Y aquí sería lo mismo. Una familia peculiar, con un hijo muy enfermo y en unas condiciones en las que ven que hay otro niño que pueden sacarle la sangre, pues bueno, y a lo mejor ven la oportunidad y la aprovechan, ¿no? Pero claro, eso tenía que ser lógicamente la excepción. O sea, todo el mundo podía tener conciencia de que a lo mejor bebiendo la sangre se curaba la tuberculosis o la anemia, pero casi nadie lo hacía, claro. Ademais, tamén hai que ter en conta que eran normalmente estes crímenes de sangue pois non os facían directamente as familias, senón que eran, se contrataba unha persoa, costaba moitísimos cartos, era case un remedio de ricos, non? Se falaba tamén de que os reis pois bañaban en sangue ou bebían sangue para estar máis novos, para manter a pel ben. Entón, bueno, está como... hai unha cuestión casi de clase, non? Son os nenos pobres os que son secuestrados e asesinados polos ricos, según a tradición popular, para sacarlles o sangue. Claro que hai un paso, do que estaba a decir Fernando e apuntaba agora Natalia, unha cousa é que o sangue poda ter propiedades curativas, que eso sabedes mellor os que vos dedicades á medicina, agora vos pregunto, e outra cosa é asasinar a alguén, a un neno de 2 anos, neste caso, para sacarlle sangue. Hai un salto cualitativo. Hai que ser de unha pasta, hai que ser de unha pasta para eso, tela marinera. Porque realmente a sangue cura, ten propiedades curativas ou no? Hombre, yo creo que sí, de alguna manera. Es decir, hoy en día, yo lo he visto no hace mucho tiempo, con un vecino nuestro que estaba recibiendo transfusiones de sangre. Lo veías un día y el hombre tenía una enfermedad, perdía cada vez más sangre, el hombre pues estaba maliño, y cada vez al día siguiente, a las horas de meterle la transfusión de sangre, era otra persona.
pero otra persona completamente distinta. Es decir, otra cosa es pensar, mira, uno se bebe la sangre y hace el mismo efecto que una transfusión. No, eso desde luego que no. Pero está claro que la sangre es un fluido con gran cantidad de hierro. Lógicamente, si uno tiene una anemia con falta de hierro, si se bebe medio litro de sangre, pues seguramente su nivel de hierro subirá y durante un tiempo puede que esté mejor, ¿no? Pero terapéutica, curativa, pues seguramente no, porque uno tiene una anemia y la anemia está causada a lo mejor por la tuberculosis. Mientras tratas la anemia recuperas un poco, pero cuando consumes ese hierro y no curas la tuberculosis sigues con la anemia, con lo cual seguramente sería una solución siempre temporal, ¿no? Hai casos célebres, apuntaba Natalia o da monarquía, pero houve máis crímenes nesa época vinculados pois a casos parecidos, o dos arandeses, os de Gador, o do vampiro de Avilés, que tamén nos quedaba aquí cerca. Se creou unha verdadeira histeria social, non? Na que se chegaba a rumorear incluso a existencia de vampiros, non? Totalmente. Bueno, si colles a hemeroteca desa época, atopas moitísimos casos nos que os xornalistas falan de cuidado con estes rumores porque outro día en Vigo resulta que un home casi o linchan porque correuse a voz de que era un vampiro e de que quería secuestrar unha nena, temas por el estilo, non? De feito, sai en algún xornal un médico falando con titular que o sangue de neno non cura nada, non? Tiña que salir confirmando e metendo de cabeza a xente que todo eso son rumores. Entón, bueno, eu penso que sí, que a creencia estaba consolidada, efectivamente, facía falla ser dunha pasta específica para chegar a facelo, pero sempre había alguén disposto, por cartos, por desesperación. Seguro que o titular do médico está justificado, non? De un xeito disuasorio, por así decirlo, no contexto de aquela época, non, Antonio? Sí, absolutamente. No, todo isto é moi sorprendente, impresionante, pero claro, estamos a falar dun tempo tamén que temos hemerotecas, quen sabe que pasaba antes. Iso é un misterio, non? Non temos registros de nacementos de falecidos ou do que sexa, non? A xente se iba, foise a América ou que sei yo. Bueno, o certo é que nese finais de século XIX, principios do século XX, se deron varios asesinatos promovidos por falsas crenzas para extraer diferentes partes do corpo humano, non só sangue. Un fenómeno que se dou non só en Galicia, senón tamén en outras partes do Estado español e de Europa. Non solamente que a cousa queda aquí. Os sacauntos. Vexamos algúns exemplos. Ao igual que o sangue, os osos, o cabelo e, sobre todo, o unto humano tamén se usaron como remedios para curar enfermidades ata ben entrado o século pasado. Os boticarios receitaban e recomendaban a graxa humana coa que preparaban ungüentos curativos ou xabóns. O unto era vendido a prezos inalcanzables para a maioría, para quen, ademais, o poder deste tipo de ungüentos era prácticamente máxico. Isto contribuiu a que se difundise a crenza de que para que fixese efecto había que extraer o unto dun corpo fresco, polo que a vítima debera morrer recentemente. Todo isto fixo que dende mediados do século XIX xurdisen unha serie de asasinos que mataban as súas vítimas co único propósito de lle sacar a graxa ou as vísceras, os sacauntos. Casos como o de Juan Díaz de Garallo, coñecido como o sacamantecas de Vitoria, que asasinou a 6 mulleres para lle sacar as vísceras. Ou o de Francisco Leona, en Almería, que en 1910, exercendo de curandeiro e de barbeiro, asasinou un neno de 7 anos para usar o seu sangue mai as vísceras como remedio curativo. Ou o do que se cree que o último sacauntos, Ramón Cuervo, o asasino da Magdalena, que en 1917 matou un neno para beber o seu sangue. Pero se falamos de sacauntos, a historia máis arrepiante, con máis matices e con máis misterio, é, sen dúbida, a do sacauntos galego, Manuel Blanco Roma Santa. Vimos algúns dos casos, pero seguro, Ángela, que había moitos máis. Por que o unto? Por que o unto? Era un ben tan preciado. Bueno, o unto era un ben preciado e, de feito, pois casi que estaba regularizado o seu uso, principalmente na Idade Media e ata ben entrado o século XVIII, hasta mediados do século XVIII, digamos que se comercializaba o unto procedente de que? Pois, por exemplo, das execucións, e eran os verdugos os que se encargaban de comercializarlo, non? Despois, había a grasa corporal
que procedía de asesinatos. Quero dicir que había fontes lícitas, entre comiñas, e ilícitas, non? Para obter o unto. Unto tiña moitísimo éxito para fabricar pócimas, ungüentos para curar heridas, para mellorar os problemas de pel, para frenar o envellecemento. Había un conxunto de creencias e o unto, como materia grasa que era, pois permitía un pouco facer distintas pócimas ou distintos preparados para isto. De feito, as boticas, en esa época, pois estaban abastecidas, enténdese que por medios máis ou menos legais, vou a dicir. Non quero fixarme moito na palabra legal no sentido literal, non? Para facer os seus propios preparados. Isto ven tamén de antigo. Esto pasa también porque la mayoría de los medicamentos son, como dicen los farmacéuticos, liposolubles, es decir, se disuelven mejor en la grasa que en el agua, ¿no? Entonces, el vehículo para administrar un medicamento es mejor hacerlo en una grasa. Y una de las formas más fáciles de obtener una grasa que tenga una solidez de pomada, de untuosidad, es el unto, ¿no? Es la grasa que es fácilmente obtenible de los animales también, ¿no? Pero que eso permitía introducirla, calentarla, eso hace que derrita la grasa, que se ponga en forma líquida, mezclarlo con la sustancia que el farmacéutico o el alquimista quiere introducir y después la proporción adecuada y después untar la grasa con el medicamento, ¿no? Y facilitar, por tanto, la administración y la absorción del medicamento en la piel y donde fuera necesario, ¿no? Aquí o problema é que o que se utiliza é o unto humano. Efectivamente. Un salto cualitativo que non é unha grasa calquera, non? Pero era un ben moi codiciado, non? O unto humano era máis codiciado que o unto animal, entendo, non? Era máis caro. Era máis caro. Os produtos que había. Claro, era tamén máis difícil de conseguir. Posiblemente polo mismo que estamos a falar da sangue. Claro, efectivamente. Do sangue, non? Que é o sangue humano o que é interesante para mellor curación, ou que sexa. Isto era, pero isto no tempos de Roma Santa era máis un mito que outra cousa, porque Roma Santa era o sacauntos, pero eu penso que non era o unto o obxectivo. Agora falamos tamén un poquinho máis de Roma Santa, pero Natalia, das boticas, decía Fernando, incluso os propios boticarios, hai casos, non? Sí, incluso, bueno, na cultura popular hai un romance que se repite en moitas zonas de España que se vas a botica morena non vayas sola, non? Porque algo temo de pasar co boticario. Hai un caso que é moi sonado, na mitad do século XIX está precisamente todo o informe no Arquivo do Reino de Galicia de dous boticarios en Viveiro que foron acusados por un rumor que non se sabía de onde procedía de asesinar a xente na súa botica para sacarlle a grasa. E se chegou a decir que a raíña Rexente permitía aos boticarios matar a 3 personas todos os anos para surtir as súas boticas. Entón, isto no imaginario popular sí que estaba moi arraigado. Non sei por que segue sendo tan fascinante. Decía Antonio que igual non era a versión de sacauntos a que xustificara o que acabou facendo Roma Santa, asentían tamén por esta parte da mesa, pero, bueno, esa parte de sacauntos tamén forma parte da súa historia, non? Sí, sí, efectivamente. De hecho, yo sé que hay alguna investigación realizada por los hermanos Castro en Chaves, concretamente, cuando Roma Santa fue detenido en Berín, pues parece ser que alguien empezó a correr la voz de que efectivamente podía haber tenido alguna relación con algún boticario de Chaves en Portugal, pero bueno, yo creo que sobre todo esto no hay nada... Esto do unto formaba parte da xente. Era os cotilleos da época que dicían iso. É que está a matar a xente para vender o unto en Portugal. E se fai unha investigación a Portugal, se mandan cartas rogatorias a Portugal e se pregunta que pasa. Hai algún boticario que tiña alguna relación con alguna persona procedente de Galicia? A resposta non existe. Non existe, posiblemente non. E non crees, Antonio,
que en Portugal quizá fueran más permisivos con el tema del unto humano en las boticas que en España en aquella época, quizás. Bueno, porque decía Natalia, en España chegaba ben, se daban cuotas de 3 por botica. Que pudiera ser, ¿no? Non sei Portugal a canto saía por botica, a 6 ou 7. Non sei, eu penso que non sei. A verdade, podo especular, pero non. Porque tes alguna impresión de que en Portugal podrían... Bueno, sabemos que en Portugal hay una cierta permisividad con el uso de las armas, sabemos que en Portugal hay una cierta permisividad con algunas cosas que aquí no son tan permisivos. Entonces, no sería de extrañar que existiera pues eso, también un mundo, digamos, oculto, ¿no? de tráfico un poco de unto, ¿no? que pudiera existir a quizá un poco mayor nivel del que pudiera estar en España, ¿no? O que non sabemos é si daquela ia un tráfico ilícito de unto en España ou en Portugal ou onde seña. Sí que investigacións que fixo Rosa Basante, farmacéutica, o único caso do que se pode trazar a procedencia dun caso de unto nunha botica en España, que é a Real Botica, é dun alemán morto nunha liorta cerca nun pueblo cerca de Madrid. É o único caso no que está documentado. E no resto dos casos non sabemos que está nas boticas, pois están nos inventarios, pero non exactamente cal é o proceso. Posiblemente falsificación é posible. Eso seguro. Adulteracións... Claro. De todas maneiras, no tema dos sacauntos, a parte desta actividade ilícita de extraer o unto das víctimas, creo que está relacionado con outro tema, que é o sacamantecas, o mito arquetipo do home do saco mantecas, que secuestra, que abusa sexualmente, non especificamente relacionado co caso Roma Santa, pero sí con outros casos da época, non? Hai un arquetipo, hai unha creencia arquetípica transmitida tamén dende tempo inmemorial sobre ese personaxe monstruoso que comete todo tipo de atrocidades e que, aparte, extrae o unto das víctimas, non? Creo que tamén é un tema importante, polo menos... Que me dicías que era máis codiciado o unto humano do unto animal, pero ten máis valor médico de algún xeito, é dicir, hai diferencia... Desculpa como descoñecemento absoluto. E a mellor lanza a pregunta e non a podemos ni contestar. Yo creo que el unto animal y el unto humano está formado básicamente por triglicéridos, por grasas. Podrán tener alguna pequeña composición a mayores uno u otro que les diferencien, pero básicamente son moléculas muy similares, ¿no? O sea, que bastaría como animais daquela, pero eran a creenza o que levaba... Es más, incluso pienso yo que serían mejores las grasas de los animales pequeños, los animales inmaduros, los no desarrollados, ¿no? Que la grasa es una grasa mucho menos, digamos, contaminada, ¿no? De alguna forma, ¿no? Introducía Ángela algo que tamén parece curioso falando de Roma Santa, a elección das víctimas un pouco, non? Igual que dicíamos no documental que víamos hoxe que a familia do rapaz con tuberculose seleccionou a un cativo de 2 anos, probablemente por creer que por ser pequeno a súa sangue era mellor, quero pensar, por ser máis noviño, ademais de que era unha víctima fácil, Roma Santa tamén elexía de algún xeito as súas víctimas, non? Absolutamente. Totalmente. Absolutamente, porque eran a primeira familia que esquilma, porque son moitas as persoas da mesma familia, que son varias hermanas con fillos, e son... Dices... A ver, eu penso que son madres solteiras, isto é entón, eu penso que non eran analfabetas, e lévalas fora cos fillos, cos cativos. Entón, claro, está decidido, é máis, non eran ricas, nin moito menos, eran familias pobres, pero o móvil é económico, é quedarse co pouco que tiñan. Eu creo que era moi selectivo seleccionando as súas víctimas, xeralmente mulleres, digamos, en unha situación casi de exclusión social, cun orixe moi desfavorecido. Pero xogaba o papel de Don Juan, de tratar de conquistar... Non, eu creo que ese non era a cuestión. A seducía, pero coa finalidade, posiblemente, de quedarse cos seus poucos bens. Elas asociaba, vivía con elas. Cando fora detido, él levaba un
pliego, un papeliño, cun romance moi cortiño que era como convencer a muller, ¿no? Como, en definitiva, como ligar, ¿no? Daquela. Pero tiña, además, un pequeño oco para decir o nome da dama. Entón, él era unha persoa moi afeminada, as conclusións que se din eran moi afeminado, moi baixiño, porque era un 37, ¿no? Canicha era, ¿no? Canicha. Sí. Posiblemente acomplexado. Entón, era unha persona que estaba en el mercado, que tiña máis facilidade para relacionarse cas mulleres que cos homes. De feito, nacera muller, non? Ou se escribiu como muller. Foi a partida bautismal, figuraba como Manuela. Posteriormente creo que hai unha partida de confirmación, a los 10 años la confirmación ya cambian por Manuel. Ya consta como Manuel. De todas maneiras, era unha persona, polo que está documentado, que tiña unha especial afinidade ou preferencia por ocupacións que daquela, no contexto sociocultural do momento, eran típicamente femeninas, non? Como teser ou coser ou incluso dedicarse a tarefas de recolección. E logo tamén destacan as descripcións que hai, sobre todo dos facultativos que interviñeron na peritación, no xuicio, destaca fundamentalmente, e isto é unha cousa chamativa, o seu talante aparentemente afable e, ademais, era un privilexiado daquela época. Orixen moi humilde, pero sabía ler e escribir. E entón, eso daba un poder extraordinario que outras persoas non tiñan acceso a él. Polo tanto, seducía, convencía con facilidade a esas mulleres, principalmente eran mulleres, aínda que houve un alguacil, creo que en León. Sí, pero foi unha discusión que tuve. Pero que, bueno, creo que era un contexto completamente diferente. Completamente distinto. Completamente diferente, pero fundamentalmente mulleres con fillos menores a cargo, viúvas, personas solas, desprotegidas, non? E el se ocupaba de convencelas de que, bueno, ellos esperaba un futuro prometedor en aqueles lugares aos que el lles iba a guiar, e ademais, como sabía escribir, pois tiña contactos, e incluso, cando se lle preguntaba por aquelas personas que el guiara e que desapareceran, e se el non tiña problema de mentir e inventar cartas, supostas cartas que escribían aos seus familiares. Quero dicir, que estamos falando dunha persoa con un certo grau de sofisticación, entre comillas, a hora de planificar as súas fechorías. Era un psicópata, quero entender, un asesino en serie, un psicópata, non? Claro. É que a discusión é isa, é un debate moi interesante, moi intenso que ten os médicos de Allariz. Eles son médicos, posiblemente poidan decirlo mellor que... Pero, claro, a discusión é esta persona... É capaz, non é capaz, é unha medicina distinta, non hai unha psiquiatría como hoxe a entendemos, pero é verdade que analizan se ten unha monomanía, se ten unha dificultade de calquer xeito, o que dine, o conclúen, descartamos o que é malo. Entón, hai un debate xurídico en torno a isto, porque o médico di, o abogado que o defende, que é brillantísimo, aquí en Coruña, Rúa Figueroa, algúns descendentes del son abogados aquí en Coruña. Claro, o di, fan falta 5 médicos, para decidir que unha persona é mala? Que ciencia define a maldade ou a bondade das persoas? Bueno, que mata en serie me parece pouco discutible. Bueno, eu creo que é o primeiro asesino en serie documentado dos análisis criminolóxicos españois e o primeiro caso en España, non en outros países de Europa, en donde no proceso judicial e na investigación se alude á suposta licantropía ou transformación en lobisome. Este é o primeiro caso, por eso é moi impactante. Logo houve outros, pero... e tuvo precedentes en Europa, pero dos precedentes que hai en Europa, curiosamente, hai un análisis de casos de todos aqueles procesos en donde houve procesos judiciais, digo, moito antes que o caso Roma Santa, en donde se aludía a suposto licantropía e donde se fixo unha avaliación que se facía en aquela época. Bueno, en Galicia hasta 1885 non houve institución psiquiátrica, conxo
se inaugurou, non había psiquiatras. Quero dicir que as pericias a facían médicos ciruxáns da época, non? Pero que sí eran observadores e que eran moi brillantes. Bueno, a mí me chama a atención porque creo recordar que no informe final que fan os médicos que peritan a Roma Santa din unha frase que eu creo que representa o seu parecer e o seu sentir. Din que este é un home, un personaxe que seduce para roubar, mata para ocultar e reza para seducir. O sea, fala dunha absoluta planificación fría. A min foi unha frase que dentro de toda a documentación que leín, porque, claro, en esa época a descripción de asesinos en serie, de psicópatas antisociais, é moi posterior. Entón, en aquela época a interpretación deste tipo de anomalías era no sentido da insania moral. O sea, decían que eran persoas con un defecto na moralidade a hora de aplicar os principios morais. Agora vos deixo, pero xa que estamos falando de Roma Santa, claro que ten moitos componentes para ser unha figura moi atractiva, non? Falábamos de ese nacemento como hermafrodita, se foi o primeiro asasino en serie, os sacauntos, a lenda do lobisome, en fin, cantas cousas en 1,30 m e pouco, non? Dá para moito Roma Santa, sí. Decía, claro, demasiadas cousas, non? O primeiro home lobo, documentado que acabou fronte á xustiza, o tema do hermafroditismo, dos sacauntos, o asesino en serie, Natalia, demasiadas cousas para unha sola personaxe. Pois sí, ten un montón de ingredientes aí para convertirse, non sei, en un tipo de atracción incluso turística, non? Moitas veces me pregunto como pode ser que se construíse unha industria en torno a Jack el Destripador e non en torno a Roma Santa. A min... Bueno, perdona, hay una idea en el Concello de Vilar de Barrio de crear la ruta del hombre lobo. Así que hace ya años, ¿eh? Lo que pasa es que se quedó parada y ahora no sé si la retomará el nuevo alcalde, pero... Para hacer la ruta, ¿no? Pero la ruta del hombre lobo, bueno, el camino por el que se suponía que iba, ¿no? O sea que... Eso hai que facelo. É que en torno a Jack el Destripador hai, que por certo, incluso se decía que o viran en Coruña naqueles anos, hai toda unha industria, non? É unha liña historiográfica case, que aquí está un pouco incipiente. A min, dame que pensar, non? Cando pensamos en por que el decía que era home lobo, non? Porque, pois, penso moito nesas lendas que había na zona de Valdeorras do lobo da xente, que lle chamaban, que era, pois, lobos que pola noite andaban por aí e atacaban a xente, que nun momento pretérito das súas vidas parece ser que foran persoas transmutadas, non? Na lúa chea. E probablemente eu penso que o mellor... Claro, pero es que él, cando foi detido, porque isto é moi impresionante cuando él está en Nombela, en Toledo, e di, eu, efectivamente, eu matei non a 9 persoas, sino matei a 12 persoas. Hai unha confesión e di, é que eu me convertiron en lobo, ia con 2 lobos máis, uno era Don Xenaro e outro era el Antonio, pero claro, é o tempo de romanticismo, que é un tempo moi explosivo porque temos Mary Shelley publicou Frankenstein no ano 18 do século XIX. É o tempo no que aparece a hipnose. E a hipnose como espectáculo ou como ciencia, non sei como falar, o Mr. Phillips famoso que aparece aquí, se fixa no caso de Roma Santa. É un caso espectacular nas proporcións. Ten todos os elementos como para ser coñecido como fora nos seus días en toda Europa. E temos en Gran Bretaña tamén a William Burke, que
asasinaba persoas para leválas ás salas de disección, non? Nesa incipiente ciencia anatómica. Polo tanto, pois todas estas resonancias da medicina, das boticas, é lógico que pesasen. Gustoume aquí o gancho que deixou Natalia, que recollía Fernando, coa ruta turística posible dos camiños de Roma Santa. Ollo que dá para moito, ollo que dá para moito. No, se me permitides, en Allariz todos os días 1 de novembro, o fin de semana, se fan, todos os anos temos unha... Todo público, por suposto, está invitado, pero é unha xornada cultural con escritores que publican no ano unos contos dos sacauntos sobre historias que tiñan relación con, de algún xeito, directo ou indirecto con Roma Santa. O 1 de novembro en Allariz, con Fundación Vicente Risco detrás. Sí, yo quería comentaros que, bueno, me gustaría ver qué opinión tiene Antonio sobre este tema, porque fijaros que realmente a Roma Santa no se le encontró ningún cadáver. Es decir, ahí hemos visto una imagen en el documental en la que aparecen unos individuos excavando un esqueleto. Se demostró que era falso y, en fin, era una noticia del periódico, pero los individuos que montaron eso engañaron al periodista, obviamente, porque no se ha encontrado ni antes ni ahora ningún resto en toda la sierra de San Mamés, que yo me la he pateado abundantemente, y no se ha encontrado... Era un asesino en serie sin un solo cadáver. Sin ni un solo cadáver. Se encontraron apenas un par de huesos y el único cadáver reciente, que fue un reciente, es el de Nombela. Perdón, el de León, el del alguacil de León. El del alguacil, pero... Ese sí, efectivamente, la mujer cuenta que se va con él y que luego el marido no vuelve y que piensa que es él el que lo ha podido matar, ¿no? Pero ese cadáver sí que lo encuentran, ¿no? Pero luego, fuera de la confesión de él, mi pregunta es la siguiente, Antonio. ¿Tú crees que hoy en día un tribunal condenaría a Roma Santa con una sola confesión, sin un solo cadáver y sin testigos de los homicidios? Non hai testigos, efectivamente, a pura confesión. Entón, o que se discute no xuizo, que é precioso, moi ilustrativo, é o valor da confesión. É posible creer na confesión. Claro, a confesión é un elemento que ten o seu valor intrínseco tamén. Se eu dou todos os detalles da confesión, estos son elementos que poden obxectivarse de algún xeito. Neste caso, o que se discute, bueno, nos creemos a confesión de qué? Porque o abogado plantea, vamos a ver, nos creemos que matara a toda esta xente e non nos cremos outra parte, por exemplo, cando di que é un lobisome? Por que nos cremos unha parte e non toda a confesión no seu conxunto? Claro, aqueles eran outros tempos. Porque puido agrandar a súa lenda. ¿Sabes lo que quiero decir? Sí. Si no había cuerpos, o mellor mató a... No, él confesara 12 persoas. E solo se condenara por 9. Porque él asume como propio 3 mortes que se sabe que eran de lobos da época. Entón, é listo, é intelixente neste sitio. Pero claro, naquela época non tiñan ADN, non tiñan georradares, non tiñan ningún elemento para buscar, porque efectivamente os osos que aparecen, non o olvidemos, os atopa el mismo. Por aquí matamos a esta e aquí había un oso que se di que é compatible cunha dama, cunha señora da idade, pero quién sabe, efectivamente. É impresionante ademais o relato que fai cando alega esa, bueno, que cometía eses crímenes precisamente inducido por ese maleficio, claro, porque entronca ca sabiduría popular, cas lendas, cos mitos, non? E entonces, pois, di que, claro, a ver, eu non o facía voluntariamente, de feito, un dos meus compañeiros de fechorías, pois se sentía, non me acordo se era don Genaro ou don Antonio, se sentía moi abrumado, moi arrepentido despois de... Porque, claro, el fala de que se transformaba, entraba en un trance, se transformaba en lobo, o fai con detalle, que esa transformación lle podía durar 8 días, entronca perfectamente cas descripcións que hai sobre a licantropía en canto a transformación en home lobo ou en outro animal. Quero decir que a mí me pareceu impresionante toda esa declaración que el fai e, ademais,
claro, isto engadido ao que din os médicos da época que o peritaron, que con esa frialdade, porque incluso fan un rexistro do seu pulso, e din que cando leva a mirar polo monte a ver onde facía as fechorías e onde tiña os restos das súas víctimas, pois parece que non se alteraba maiormente, xa falaba dese perfil un pouco frío, distante, non resonante, sin resonancia afectiva. A mí me parecía moi impresionante esa descripción. Os médicos escribiron del é un consumado criminal que actúa con libertad y conocimiento, no es ni un loco, ni un imbécil, ni monomaníaco, decían os médicos daquela. Que era, entón. O sea, que estaba capacitado, que querían decir aqueles médicos era, está capacitado para asumir a culpabilidade, quero decir, é responsable dos seus actos. Pero se agrandou a súa lenda, vos reíades, pero iso é en riba, porque normalmente a ti te collen por 9 asesinatos e queres zafar de 3. Ou de 4, ou quedar con ningún. O raro é que te collan por 9 e digas, non, mato a 12. No, pero a pena de morte era para un deles. Claro, con un chegaba. A defensa era para todo o lote, ¿no? Penso que inteligente tamén. Sí? Claro, sí. Sin embargo, hay que recordar que la reina lo indultó en base al informe del doctor Phillips. Efectivamente. Por considerar que pudiera ser efectivamente un caso de licantropía. Es decir, lo indultó, vamos a ver, le conmutó la pena de muerte por la cadena perpetua, ¿no? Y de la cárcel de Coruña, bueno, estuvo en Celanova, luego Coruña, acabó en la prisión de Ceuta, donde murió, ¿no? Doctor Phillips, que hipnotizaba, ¿o qué? Bueno, parece ser que o doctor Phillips, parece que tamén está documentado que era un médico francés que estaba exiliado por razóns políticas en Argelia. E, bueno, él realmente se dirixiu ao ministro de Gracia e Xustiza, creo que se chamaba así, daquela, non? E, polo tanto, tamén a raíña, para indicarlle que lle deixaran, porque él utilizaba o método que posteriormente se chamou hipnose, daquela non se chamaba así de maneira tan precisa, utilizaba un método en virtude do cal el podía inducir conductas sugestivas de que unha persoa se transformaba en un lobo ou en outro tipo de animal. E entonces el pensaba que con Roma Santa podería revertir o proceso. Que eu saiba, nunca chegou o Mr. Phillips a ver a Roma Santa, pero tuvo un impacto entre o mito do lobisome e a carta a unha raíña que tamén debía ter un perfil peculiar. Bueno, pois isto fixo que lle conmutaran a pena. Sí. Estaba sentenciada a garrote vil, non? A pena de morte daquela, ou non? Era o garrote, sí, efectivamente, un indulto, por qué? Para que o estudiara Mr. Phillips. Que non o chegou a estudiar, é dicir, Phillips intercedeu... No lo llegó a estudiar. Intercedeu por él, non? A ver, a carta que manda a raíña expone cal é a súa ciencia, cando se lee a carta, eu penso que non estamos lendo nada sobre un médico, sino sobre un hipnotizador de teatro. Totalmente. O que expone, o que fai ca xente no teatro en Arxel. Que é onde tivo as novas sobre quen era Roma Santa. O sea que isto é unha dimensión clara. Sofía Nova chegou ben lonxe. Porque nesas xornadas que facedes cada 1 de novembro en Allariz, que bonito sitio Allariz, chegades a conclusión xa de que perfil psicolóxico, psicopático, criminalístico tiña este personaxe ou faltan outros moitos 1 de novembro? Faltan moitos. Para chegar. Claro, por exemplo, se plantexa se poidera ter algún tipo de alucinación, por exemplo, por lo cornezuelo de centeno. ¿Por qué? Cornezuelo de centeno. Yo esa historia no me la creo. No me la creo. A ver. Yo no me la puedo llegar a creer. Había mucho tráfico de cornezuelo de centeno en la época. Lo sé. No es mi opinión tampoco, pero... Yo sé que no es tuya, pero bueno. Pero hay que comentar, ¿no? Que cando unha persona di que, en este caso, que se convirte en lobisome, entonces comete unha serie de actos, hai varias posibilidades. A primeira é
que esté firmemente convencido de que eso é real, é dicir, que sea un paciente que ten un delirio, non? Un pensamento anormal indicativo dunha psicosis. Eso sería unha enfermedade xa que entraría dentro da tolemia, non? Pode suceder que teña o que nós chamamos un episodio disociativo, que baixo certas condicións se lle disocia a mente e entonces asuma a identidade dun lobo, que tampouco me cadra moito con Roma Santa. E hai outra opción, e é que el finxa que se transforma en un lobo para eludir responsabilidades ou para evitar outro tipo de complicacións, non? A mí que está que me choca coa de poñerse máis crimes dos que levas. Porque por un lado finches sí, ser un lobo, e por outro lado dices que matas máis do que matas. As ideas expansivas das persoas a veces... Sí. La hipótesis del cornezuelo del centeno está basado en el que el LSD se obtiene del cornezuelo del centeno. Tiene un fundamento claro. Entonces, sí, hablaríamos de una psicosis tóxica. Totalmente. Y bajo digamos, la clínica, los síntomas de una psicosis tóxica, uno puede, en principio, teóricamente transformarse en lobo. No se transforma en lobo, pero él puede vivir esa experiencia como una alucinación más de la psicosis tóxica, ¿no? Claro, vamos a ver, una cosa es el cornezuelo del centeno, que efectivamente de ahí se saca el LSD, y otra cosa es el LSD. El cornezuelo del centeno te puede intoxicar y puede producir algunos síntomas, pero no te produce alucinaciones directamente. Ojo. No te fai lobo. No, porque lo que tiene es una sustancia que contrae el músculo liso. Puede darte diarrea, puede darte dolores de barriga, en fin, puede producir muchas cosas, ¿no? Pero producir alucinaciones no. Pero sí, efectivamente, a partir químicamente, una transformación química, se produce el LSD, y el LSD sí que es alucinógeno, ¿no? Por esto que no encaja mucho esa teoría, pero bueno, en fin, sé que anda circulando por aí en las maravillosas jornadas de ayer. O trastorno de personalidade sí que tiña, eso está claro. Trastorno de personalidade tiña. Bueno, sí que bueno, creo que se podería interpretar como o que hoxe se entende que é un psicópata antisocial. Sí. Yo creo que David Simón, un psiquiatra, sí, David Simón, que presentó también un trabajo también en el Congreso de Allariz, pues habló precisamente de la hipótesis de la psicopatía como del trastorno antisocial de la personalidad, o como se llame ahora exactamente, ¿no? Excluindo, desde logo, que estaba tolo, quer decir que tiña unha esquizofrenia ou que incluso tiña unha psicosis inducida por... Aínda que se falaba deso, pero non parece que cadre moito co perfil de Roma Santa. Tan extensos no, Natalia, pero casos como dos sacauntos galego hai uns cuantos documentados tamén nese contexto, non? Sí, bueno, por toda España, mesmo en Sobrado do Bispo, en Ourense, hai o caso dunha rapaza, Ramona Crestelo, que desaparece un día, precisamente o que se comenta en todo o pueblo é que si a raptaron para sacarlle o sangue ou para sacarlle as grasas, non era unha cousa ou outra, tiña que ser. E, bueno, a rapaza aparece días despois, morta, nun monte, e aparece sen unha perna e sen un brazo. A elucubración que fan os veciños é que lle sacaron esas extremidades precisamente porque lle sacaron o sangue e querían demostrar a persoa que comprara o sangue que era dunha nena, que non era dun adulto. E logo casos de, bueno, das graxas temos moitísimos, a corderina en Extremadura é moi coñecido. Logo temos un caso moi curioso que é o crimen da legua dereita por cerca de Triabá, na Terra Chá, que é dunha persoa que asasinaron tamén por encargo para arrincarlle a cara para supostamente curar un cancro de rostro dunha muller que vivía en Madrid. Este foi un caso moi sonado, tamén está moi debatido, non se sabe se realmente ese foi o móvil do crime ou non, pero, bueno, espeluznante, totalmente, non? Vale, tela, porque cando estamos aprendendo hoxe, mira, casos que además ten documentados, ten un libro ademais publicado con Natalia, eu entre a ruta de Roma Santa, que ademais de lobisome pudiera ser un fantasma, tamén é verdade, non? Por un poquillo fantasma podría ser tamén, ten boa pinta, e logo do cornezuelo de centeno recoñezo que para min na orixe do LSD, que non o sabía, ni moito menos, estamos aprendendo moito esta noite. Claro, hai que tener a Roma Santa no contexto no que estaba. O sea, nós estamos no contexto actual con moita información, con moita capacidade para analizar moitas das circunstancias daquel personaxe, pero naquela non había esas posibilidades, non?
Claro, que creo que o caso de Roma Santa, ao igual que outros casos que aconteceron na historia de Galicia, non se poden comprender, non se poden entender nin abordar se un non os contextualiza. E que no caso de Roma Santa sucedían cousas que tiñan sentido no contexto cultural de aquel momento. Porque no aquel momento que se decía de Roma Santa? Que, non sei, que se publicaba cal era pois a categoría que se lle daba, o que se lle deu naquela época, ou non houve ningún contexto? Claro, porque él escapou de Galicia. Escapar de Galicia, o primeiro é falsificar o pasaporte, que era o DNI, fose a Toledo, e foron os veciños galegos que dicían, no, se este, é este. Coñecía todos. Claro, que se sabía, o que se dicía era que era polo unto. Ele viran vendendo pañuelos, un pañuelo era dunha das víctimas, por exemplo. Entón, os rumores creceran, el escondeuse e fugouse a Castela, a Toledo. O sea, que claro que se falaba. Moi interesante. Bueno, pasaron 150 anos por algo e teñen que seguir fascinando a súa historia, non? A día de hoxe non debe haber moitos personaxes. Falaba antes Natalia, bueno, de Jack el Destripador, claro, pero que causen a expectación, o interese, as diferentes posibilidades de análise, ¿no? como Roma Santa, ¿no? Certamente, ademais desde distintos puntos de vista, porque é un caso que se pode desmenuzar desde a perspectiva xurídica, desde a perspectiva histórico-cultural, desde a perspectiva forense e desde a perspectiva psiquiátrica. Por lo tanto, eu creo que iso tamén enriquece, non? Ese caso tráxico e ese caso da Galicia máis oscura, non? E agora xa dende a turística, xa, vamos, a idea está... Polo que se ve. Está dada dende a televisión de Galicia para que se faga a ruta turística, porque tampouco debe costar tanto, Fernando, facer o percorrido polos sitios onde a Roma Santa. Bueno, movíase bastante, non? Por o Roma Santa movíase bastante, non? Sí, bueno, se movía bastante, pero realmente por una zona relativamente pequeña. Nosotros tenemos localizado en la Sierra de San Mamés varios puntos en los que un sitio que le llaman La Edreira, donde la Pala das Cuncas, donde concretamente ahí fue visto removiendo en un caldero, en una pota con un caldo, la mano de un niño, alguien vio esa mano, y esa tradición oral todavía existe hoy en aldeas como Rebordechao, de Villar de Barrio, ¿no? Que la gente mayor, no la de ahora, pero la de hace unos años, hace 20, 30 años, recordaba perfectamente esa historia de tradición oral de que había sido visto a Roma Santa junto con los pastores que vivían en la Edreira, en la Pala das Cuncas, removiendo el caldo y que la mano del niño salía por ahí. Es decir, bueno, no sé si será verdad o no será verdad, pero la Pala das Cuncas la tenemos ubicada. El camino que utilizaba para subir desde Maceda al Alto de San Mamés y tratar de escapar hacia Castilla está localizado. En fin, hay muchos sitios que bueno, podrían ser perfectamente... Que te chaven xa, porque claro, o máis difícil é ubicar os sitios. Unha vez que temos os sitios, a ver, a ruta facémola nós. Por certo, que foi de Roma Santa? Como acabou os seus días? Como acabou? Los hermanos Castro Vicente demostraron, porque encontraron la partida, el certificado de defunción, que el cadáver que murió en el penal de Ceuta, por aquel entonces, estuve investigando este tema, por aquel entonces la ley penitenciaria parece ser que establecía que los reos de homicidio eran todos destinados a prisiones fuera de la península, una de ellas era la de Ceuta, había otra también en Larache, me parece, y murió en Ceuta de un cáncer de estómago, creo que fue el año 69, puede ser, 1869. Sí, como 10 anos despois quizá do proceso... Por aí. Creo que era como 10 anos despois do proceso. Intentamos, de hecho, con los hermanos Castro Vicente, intentamos localizar el lugar exacto donde pudiera estar el cadáver. De hecho, bueno, nos faltó apoyo económico y muchas más cosas para terminar la investigación, pero nos faltaba solo desplazarnos a Ceuta y tratar de localizar el lugar exacto. Pero sabemos que no fue enterrado en el cementerio de Ceuta, eso ya lo sabemos seguro. Sabemos que también el cadáver pudo enterrarse en el cementerio de la prisión,
en cualquier lugar donde se enterraban la gente que fallecía en la prisión en aquella época, y sabemos que donde estaba la prisión hoy en día hay una urbanización, así que es casi seguro que no podamos localizar nunca el cadáver. Ojalá pudiéramos localizarlo, sería un lujo, pero está la cosa muy complicada, ¿no? O sea que tenemos que completar a visita turística co punto de urbanización, ¿no? Por o cartel na urbanización, aquí descansa Roma Santa. Bueno, el presidente de la Diputación de Ourense tiene mucho interés realmente en darle un poco de sentido un poco a todo esto, ¿no? Lo ha manifestado en varias ocasiones. Lo que ocurre que yo creo que la gente de Esgos, del pueblo natal de Roma Santa, no está muy contenta con esta historia, ¿no? Entonces ahí hay un... En fin. Que es el mesmo concello do pai do presidente da Deputación, que fora presidente da Deputación precisamente antes, Baltar Pai, que naceu en Esgos tamén, como Roma Santa. Bueno, empezábamos falando, como deu a noite, do caso dos arandeses, do rapaz, de Álvaro, dos Mejuto, que estaban detrás dese caso de tuberculose, dese asesinato dun neno de 2 anos para beber o sangue. E o CIDE deixou moitos capítulos tamén neste sentido, tanto no dos vampiros, bueno, xa nos veñen moitos títulos, non? Nosferatu, Drácula, Entrevista co vampiro, tamén Home Lobo, un lobo americano en París. Miguel Anxo Fernández encárgase cada semana das Olladas ao Espanto. Manuel Blanco Roma Santa foi o primeiro psicópata documentado da historia española, prácticamente, de mediados do século XIX, nacido no concello ourensán de Esgos. Era un home que se creía home lobo, foi coñecido como sacauntos, porque sacaba unto as súas vítimas o sebo, logo vendía como sebo. Hai toda, digamos, unha literatura alrededor deste personaxe que realmente Hollywood xa tratou a figura do home lobo. Pero nós aquí ímolo a analizar desde un punto de vista realista, porque a película El bosque del lobo es la verídica historia de Benito Freire, el buhonero que llenó una de las páginas más sangrientas de la crónica negra ibérica. Que se rodou en 1969 na provincia de Ourense por Pedro Olea, con José Luis López Vázquez, con unha interpretación extraordinaria, dándolle un realismo ao personaxe tamén fora de serie, tanto así que foi premiado no Festival de Chicago e algún máis. Benito Freire, mal te veo, buhonero, que no te cuidas como debe hacerlo todo nacido. Tiña un problema esta película, e é que a censura, o guión, realmente machacouno. Todo o que tiña que ver con sangue, é dicir, non vimos os crímenes, esta película non se ven os crímenes. Entendemos a Roma Santa pola expresión facial de José Luis López Vázquez, pero nada máis, non? E esta é unha película realmente memorable nos anais do cinema de terror español. Pero hai outra película, tamén galega, La leyenda de la doncella, rodada tamén en Ourense, que xa vai máis pola mitoloxía. Porque es una bruja que se convierte en abejón para hacer daño a los hombres. Aquí fala de bruxas, de meigas, que teñen un abellón que o pican aos homes para extraerlle o sangue e, de alguna forma, dominalos totalmente, non? A partir de aí aparece unha trama de posesións, de meigallos, en fin, é todo como unha especie de popurri que entronca moito coa tradición galega, non coa tradición nosa. É unha película que pasou realmente desapercibida, pero ten este punto interesante, non? E logo hai outra, unha coproducción anglosaxona recente, que é La bruja. Ahí estás. Ambientada no século XVII, con un fondo real, onde se mestura religión, creencias, vinculados coa terra, coa vegetación como motivo de curación, o bosque máxico. A familia protagonista vive preto dun bosque onde se supón que pasan cousas, vai acabar influindo na filla, vanos acabar poñendo tolos a todos, non? Bueno, pois esta é unha forma tamén, por suposto, a sangue, non? A sangue é o fío común en todas as tramas, non? Sempre tomamos moi boa nota do que nos deixa Miguel Anxo Fernández nesas Olladas ao Espanto, gravadas, por certo, no Carballiño, onde reside habitualmente. Algo máis
que apuntar bebedores de sangue, sacadores de unto nesta noite, bueno, unha noite diferente, por así decirlo, a as que levamos na mente ao asesino, acostumados ás semanas previas a falar de casos contemporáneos, por así decirlo, dos últimos anos, ou sea, chegamos ata o ano 1925 de inicio e acabamos pois a principios do século XIX con Roma Santa. Moitas gracias por estar con nós na noite de hoxe. Ángela Torres Iglesias, doutora en Medicina, forma parte do equipo de investigación de saúde mental e psicopatoloxía. Moitas Algo máis que gracias. engadir? Nada, moitas gracias. Foi un placer estar con vos e compartir con os outros membros da mesa pois este debate. Quedamos emplazados para esa ruta. Antonio Roma Valdés, fiscal, moitas gracias. Un placer, as grazas as miñas para vos. Moi amable por estar con nos, Fernando Serrulla, médico forense. Gracias, Fernando. Muchas gracias. Esta noite por estar connosco. E Natalia Monge, historiadora. Gracias, Natalia, tamén. Grazas, parabéns por investigar esta historia macabra que moitas veces parece que non entra na historia académica, non? É moi interesante. Moi interesante, Ela recolle moitos casos nese libro, e, bueno, de Roma Santa sí que se ten publicado, se ten feito series, se ten feito películas, se ten feito documental, ou se trouxemos aquí, como decía antes Antonio, cada ano, 1 de novembro, en Allariz, para os que se quedan a chegar, coa Fundación Vicente Risco, porque ademais de entrada libre, e creo que gratuita, porque están os tempos para que sean gratuita, aí, pois, diversen xente que sabe moito sobre o concenzuelo este de Centeno, como era? Concenzuelo este de Centeno. Os precedentes do LSD, ni máis ni menos. Madre mía. Gracias a todos, pasadlo ben, a máis que é importante. Gracias a cada un dos compañeiros do equipo que está detrás deste programa, a vos por acompañarnos unha noite máis na mente do asesino. Volvemos a vindeira semana. Hoxe falamos dun crime histórico, pecharemos a nosa temporada cun crime que está pendente de resolver. Boa noite.